Primeiro vamos falar do pletroglifo da esquerda. No pletroglifo da esquerda encontramos coviñas, círculos e liñas, que aproveitan tamén unha greta da rocha natural que forma parte do debuxo. Agora, a continuación, falaremos do pletroglifo da dereita. No pletroglifo da dereita, os debuxos non son como os da esquerda. Estes son debuxos naturalistas, que ao contrario dos xeométricos distínguense porque teñen figuras humanas e figuras animais. Como farían? Primeiro debuxarían na pedra o que querían gravar e logo, cun seixo de maior tamaño, comezarían a golpear directamente sobre o granito, ata facer un surco profundo, como con un martelo. Unha forma de diferenciar os gravados do bronce e dos posteriores é precisamente a forma dese surco, xa que se ten forma de V, quere dicir que se fixo cun percutor de metal, e polo tanto sería dunha época posterior, porque nesta aínda estamos descubrindo a metalurxia e seguimos utilizando a pedra para case todo. Nesta laxe podemos observar un cervo que está situado na dereita. Podemos recoñecelo polas cornas e polo rabiño revinchado que ten. O cervo era un animal moi importante para eles, non só polo que aproveitaban del, a cornamenta, a pel, a carne, senón porque é moi prestixioso cazar un cervo. Ademais, na súa condición de máxico, dicían que o cervo era o encargado de transportar as almas ao inframundo despois da morte. Era unha desas lendas que crían deles nos seus deuses e as súas crenzas.